En Italia a polémica está servida tras a prohibición de poder levar parasol a unha das praias máis populares de Sardeña. A norma entra en vigor esta fin de semana, ata outubro. Un incendio hai un ano provocado na praia que arrasou varias hectáreas está detrás desa decisión. Limítase o acceso ao areal con parasol. Si o poderán levar os maiores de 65 anos. E que a prohibición, como lles digo, non afecta a todo o mundo. Tamén os menores de 10 anos poden facer uso dese parasol. Con todo, a norma non gustou moito. Suscitou un acendido debate. Coa néboa que había esta mañá en Sanxenxo, o Silgar estaba a baleira e os parasoles pechados, a cal e canto unha estampa difícil de atopar ás portas do verán. Ahora da gusto verla, pero cuando está lleno de sombrillas, lógicamente cambia mucho el paisaje. Esta é a imaxe máis habitual, o areal cheo de parasoles, que para moitos son unha necesidade. Porque me quemo entero. Yo de tener sombrilla, siempre sombra. Eu creo que unha sombrilla ben plantada non lle fai mal a nadie. Algún risco sí que ten. Sí, es cierto que con vientos se suelen ver alguna que sale volando por aí. E sen vento tamén poden ter perigo. A parte metálica e exposta a horas de sol pode actuar como unha lupa que pode prender en contacto con papel ou bolsas plásticas. Así sucedeu hai un ano nunha praia de Sardeña. Provocou un incendio e houbo que evacuar unha parte do areal. E por iso que este ano decidiron prohibir os parasoles nun dos areais máis populares de Italia. Unha decisión que non gustou moito. Me parece absurdo que esa sea la excusa. Pero ten que ser moitos factores xuntos para prender unha sombrilla. Y creo que es más importante protegerte del sol que pueda arder una sombrilla. A polémica está servida. Yo creo que la playa tiene que ser lo que es al natural. El que baja a tomar el sol, baja a tomar el sol. Y el que ponerse a la sombra, que no baja a la playa.